División B, bons resultados nos partidos de ida, aínda que refrendar na volta, pero San Sebastián de los Reyes 2, Somozas 3 e Pontevedra 3, Atlético de Granadilla 0, dan bastantes esperanzas de clasificación para os dous. Terían que superar aínda esta eliminatoria e unha máis para o ascenso. Pendentes, por certo, desas eliminatorias están o Areas, que se salvaría se sube un 2-2, e o Silva, que subiría a terceira división despois de superar hoxe nunha das promocións de preferente ao Vilalonga. Comezamos cun Pontevedra, Luís, que por momento realizou un fútbol espectacular e que xa veremos meteu algún golazo increíble. E que conseguiu un resultado prácticamente definitivo. Estábamos agardando neses últimos minutos que se achegaba o Granadilla que non marcara porque ia cambiar totalmente a decoración da eliminatoria. Finalmente eso non sucedeu. Ten prácticamente encarrilada a eliminatoria para esa final de ascenso. Un 3-0 que a verdade é que se producía con golazos como este. Vaya disparo que se saca aí Tubo. Os dos primeiros goles do Pontevedra... Para mí o segundo é sensacional. E sobre todo é un contraataque rápido e que a máis golpea ben. No, pero que hai unha manobra no segundo gol que veremos agora de Pablo Carnero que é sensacional. A xogada que parte desde atrás, como lle cede despois Pablo Carnero ese balón a Fran Fandiño que dispara desde aí. Non sei se se viu o que foi a xogada, non se viu o golpe co calcaño que realizaba nesa xogada na banda. Pablo Carnero foi sinceramente sensacional. Bueno, vemos a finalización do gol e posteriormente chegaría no segundo tempo un tanto máis de Tubo. Antes continuamos a ver estes intentos do Pontevedra e xa decimos, por momentos a verdade é que estábamos a ver o partido, verdade, na redacción e decíamos, pero vaya partidazo que está a xogar o equipo pontevedrés. É que si temos a sorte do fútbol galego de que Somozas e Pontevedra poidan subir de categoría este ano, para o fútbol galego sería, creo que tremendamente bo. O Celta fixo un gran ano, o Depor recupera a categoría, o Lugo mantense, e duns equipos máis en segunda B. En Liñas Xerais sería unha temporada sensacional. Moi boa para o fútbol galego. Pontevedra buscou incluso un cuarto tanto despois do terceiro de Tubo, e ao final, pois, algunha aproximación do Atlético Granadiña, pero sen maior perigo. 3-0, boa vantaxe para a volta. Non, creo que nunca é suficiente, non. Además, espéranos un partido complicado alá, non un viaxe calquera, se fóramos a cerca, pois sería de outra maneira, pero sabemos que vai ser un horario complicado tamén, bueno, os factores externos da climatoloxía tamén van a afectar, entón non, para nós é un gran resultado, evidentemente, estamos moi ledos polo de hoxe, pero queda a metade do traballo por facer. A metade do traballo, pero con esa boa vantaxe de 3-0, tamén boa vantaxe, Luís, para os Somozas, que gañou en Matapiñonera por 2-3. Sí, un campo complicado ante un rival tamén moi complicado, con grandes individualidades, e ese triunfo, pois, lle dan confianza para o encontro de volta. Non é que sexan as mellores imaxes do mundo, non temos ningún dos dous goles do equipo madrileño, pero, cando menos, sí que contamos con esas imaxes dos dous goles de Eber e outro de Pablo Antas para os Somozas. Marcara primeiro Javi Vicente para o San Sebastián de los Reyes, logo os Somozas conseguiu colocarse con ese 1-3, Gauga dun gol de Héctor no minuto 90 para un 2-3, pero bueno, que fai afrontar con moita confianza, non, Tito, para os Somozas a volta en Pardiñas. Sí, está competindo moi ben o playoff. Xa no partido de casa contra o Valladolid merece moito máis do que obtivo, e bueno, este resultado ven a demostrar que os Somozas é un equipo que, bueno, que todos esperábamos que competira moi ben, e fora da casa na Liga tamén foi así, un equipo moi contundente. Pois aí estaban eses 3 goles dun Somozas que afrontará a volta con esa vantaxe, 2-3 como visitante. Y creo que tuvimos oportunidades, ellos también, fue un partido, bueno, abierto, de ahí los goles que hubo. Y bueno, para nosotros, aunque nos da pena el último gol, porque estaba acabando el partido, pero bueno, el resultado para nosotros es magnífico. Resultado magnífico, sí señor, ese 2-3 que dá moitas esperanzas. Carlos, non sei se teñen esperanzas tamén os afeccionados destes equipos no Twitter. Pois sí, mira, por exemplo, lemos un moi especial, Gemma Candocia, di así a maxia do fútbol, tanto te quita como te dá, así que só hai que aproveitar os momentos grandes, chicos, imos Somozas, e ademais bastante sobre o Pontevedra, nos que, por exemplo, di David Bowie, Manu, traballo, discreción, educación, os coiteiros vades ter que guardar unha semana máis, forza Ponte, en xeral, a xente moi optimista con como se pon a eliminatoria pros dous equipos. Hai que ver sempre que pasa cando, no caso, por exemplo, do Ponte, que se xoga fora, ainda que a vantaxe é moi cómoda, pero os partidos fora nestas eliminatorias son tremendamente complicados, non? Fernando. Perdón. Está concentrado. No. Digo que os partidos fora nas eliminatorias, estas de ascenso, son complicadísimos sempre cando xogas fora da casa, non? Bueno, é un partido
como son dos partidos, evidentemente tens que plantexalo de forma diferente, desde o meu punto de vista, ¿no? Evidentemente, se ganar fora da casa é un resultado como ten os Somozas impresionante, evidentemente son todas as posibilidades, ¿no? Pero está claro... O caso do Ponte está moi feito, non? Do Pontevedra? Bueno, eu considero que sí, pero evidentemente un 3-0 parece cousa que non se pode remontar, pero bueno, fanche un gol no minuto 1, ou no primeiro tempo, outro o segundo no principio do segundo tempo, e todo é remontable, pasa a ser un 2-0, posto a poñerte nervoso, o que hai que mostrar é solidez defensiva, se é así, non habrá ningún tipo de problema. Pois nada, seguimos aquí co Twitter, ata o final do programa que temos un par de preguntiñas ainda tamén para Fernando. Fantástico, por certo, veremos a vindeira semana aquí na TVG 2 ese partido que vai disputar o Somozas, ese encontro de volta que pode supoñer ese paso a seguinte eliminatoria. Levamos días Fernando Vázquez, xa o vimos